A Sala Arcos Moldes do Auditorio de Rianxo acolle o xoves día 18 a presentación da obra Logos, nova produción da compañía Lucecús Teatro. A compañía Lucecús Teatro presenta no Auditorio de Rianxo a súa nova produción Logos, unha historia que fala do presente ambientada no futuro, unha obra en clave de comedia que fará reflexionar ao público asistente. Esta mañá foi presentada no Auditorio de Rianxo. No acto participaron o alcalde Adolfo Muiños, a concelleira Raquel García e os membros de Lucecús Teatro. Logos é unha distopía. Logos, como todas as distopías, intenta falar do que pasa agora, ambientando todo nun futuro irreal. Como en todas as distopías, as cousas non van moi ben. Sí, parece que vai todo moi ben, que todo é perfecto, que todo é orde, progreso e prosperidade, pero a nosa protagonista descubre que non son tan libres como eles pensaban, non? Nun mundo que parece que non lle falta de nada a ninguén, de súpeto, pois a liberdade é unha das cousas que faltan. E unha vez descubre isto, pois decide tomar cartas no asunto e intentar mudar as cousas. Logos é un xogo cómico de revisión posmoderna do mito de Prometeo, ambientada nun futuro distópico, un mundo que os protagonistas Nomi e Clint van tentar mellorar unha vez conscientes de que non son libres. Invita a reflexión, invita un pouquiño a reflexión ao público respecto, incluso te responsabiliza, non? Porque nas nosas mans está procurar algún cambio e conseguilo. E Nomi vive, o meu personaxe vive nesa búsqueda de accións que aleven a conseguir unha mellora no mundo. Que é o que leva a trama cómica, digamos, é o contrapunto, porque isto, aínda que é unha comedia, ten algo de tráxico tamén, unha traxicomedia, diría eu. Tampouco tens que facer moito caso aos actores, que son un pouco farsantes, pero ten isto, non? Porque queren facer unha revolución e el non entende nada, é un tipo básico. Só quere comer, estar feliz, estar tranquilo e non quere ningún problema. A escenografía da obra está construída con xigantescas pezas de Lego que se van transformando a medida que discorre a obra. Que non se cociña, non hai alimentos, porque claro, o planeta está moi limitado a certas zonas na que a agricultura xa non ten sentido, é todo un pouco de plástico e todo construído, pois toda a escenografía se fai con pezas de Lego, que eu ni siquiera sabía que existían, pero estas pezas de Lego enormes que empezan coa palabra logos escrita, e logo se van transformando, se van, claro, como pezas que son, se van construindo, como nun crebacabezas, esas diferentes espazos e tal, e tamén con componente audiovisual moi forte, non? Lucecús Teatro chegou ata Rianxo para participar da residencia de actores que nos 2 últimos anos puxo en marcha o Concello dende a área de cultura, unha liña de impulso ao teatro da que o alcalde de Rianxo se amosa moi satisfeito. Eu creo que esta é unha misión que debemos ter tamén as administracións. Moitas veces imagino que hai espazos que non están sendo empregados e con boa vontade das administracións podemos ser útiles a unha profesión como é a profesión teatral e participar un pouco desa inquedanza. É unha das queixas que moitas veces nos trasladan de empregar ao máximo estes espazos, é un dos problemas que ás veces hai nas compañías para preparar os seus números e de alguma maneira eu creo que está na man das diferentes administracións que poidamos axudar. No noso caso, de maneira tamén humilde, porque os medios son os que son, pero creo que temos un espazo escénico moi potente dentro da comarca, conscientes diso, desde un primeiro momento buscamos esa complicidade coas compañías teatrais para que fose empregado como espazo de mini residencias. A Concelleira de Cultura aproveitou para convidar a todos os veciños e veciñas a desfrutar da estrea desta produción. Eu creo que a obra nos invita a iso, a recuperar os significados das palabras, non só quedarnos no significante, a recuperar a reflexión sobre o discurso e a non pechar os ollos á realidade, senón a construir o discurso, a reflexionar sobre o discurso e a recuperar o significado. Por iso sería ben que o xoves 18 ás 8:30 enchéramos o auditorio e aprendéramos de novo a reflexionar, nos olvidemos do significante e vayamos ao significado que é o que realmente interesa. E agora xa vos explican eles e xa ides a saber por que digo isto. A función dará comezo ás 8:30. Está recomendada para maiores de 14 anos. A entrada é de balde ata completar o aforo.